Lo han dado grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Fernández Calviño. Bos días. En primeiro lugar, teño que manifestar unha queixa á mesa do Parlamento en nome dos veciños e veciñas da miña circunscripción electoral, que é a da provincia de Ourense, xa que nos parece unha falta de respeto do Parlamento á cidadanía ourensá que se poña un pleno precisamente en Antroido, cando é a festa máis sinalada para a maioría dos cidadáns que viven no que se coñece como a provincia de Ourense. De feito, eu persoalmente estive a piques de vir disfrazado a esta Cámara, non? En primeiro lugar, pensei en disfrazarme de sobre, xa que no Antroido debemos disfrazarnos daquelo que está de actualidade na vida política e social do país. Sen embargo, cando fun a mercar un sobre, resultou que o Partido Popular se os tiña todos comprados porque están apurando antes de que lles fagan esa auditoría. Señor Fernández Calviño, señor Fernández Calviño, a cuestión. E entre outras cousas direille que o calendario foi aprobado na Xunta de Portavoces por todos os portavoces deste Parlamento. Pois moi mal feito por todos os portavoces pues, tamén. Diga yo, entre outros, o seu portavoz. Xa, estou dicindo moi mal por parte de todos os portavoces. O lamento. E por parte do vicepresidente, a pouca sensibilidade que mostrou coa súa provincia tamén é unha queixa importante. Eu tamén son orensano e sei o que é o carnaval, pero ora vayamos ao tema que é o que estamos falando, que é moito máis importante. Moi ben, vou seguir. Sí. Despois de non poder atopar un disfraz de sobre, pensei en disfrazarme de corrupto. E polo tanto, señor Fernández Calviño, chámolle a orden por primeira vez. Vaya a cuestión. Señor Santalices, aquí a xente estuvo antes falando do que lle petaba. Señor, señor Fernández, perdone. A liberdade de expresión dentro dun orden. E aquí hai as chamadas á cuestión e lle chamo á cuestión porque vostede non está centrado no tema. Céntrese no tema. Primeira chamada á orden. Bueno, chamei o meu amigo Camps para pedirlle a dirección do seu xastre e díxome que non podía ser. Despois dirixinme o señor Bárcenas, estuve nunha reunión con él para pedirlle Calviño, ayuda. Señor Fernández Calviño, chamolle orden por segunda vez. Non me prestou a axuda que lle pedín, sin embargo, non me poña vostede na tesitura de ter que chamarlle orden por terceira vez. Foi que lle dese señor Feijó este sobre, señor, como non está, voulle poñer. Señor Fernández Calviño, chamo yo orden por terceira vez, polo tanto, ten que vostede expulsar, ten que abandonar o pleno. No, perdone, ten que abandonar o pleno. Ten que abandonar o pleno. Vale. Tres chamadas orden, abandono de pleno. Pero creo que... No, tres chamadas orden, tres chamadas... Perdone, tuvo vostede a oportunidade de rectificar. Tres chamadas orden, fago a favor de abandonar o pleno. A que queiran, pero neste caso ten que abandonar o pleno. No, está esta cuestión. Foron tres chamadas orden, creo que todo o mundo pudo comprobar a cuestión, polo tanto, non compliquemos isto máis. Creo que foi suficientemente claro. Bueno, usted pode pedir a palabra e eu lle dou, pero creo que este tema está absolutamente claro. Unha cuestión de orden, non? Sí, sí, pode pedirla. Pois porque quero manifestar a protesta do noso grupo parlamentar por ese rigor extremado que unha vez estamos ante unha interpretación do regulamento da Cámara que se seguimos por ese camiño non poderemos nin exercer o humor. Disculpe, pero quero decir que estamos sendo requeridos os grupos parlamentarios dende a presidencia do Parlamento para que contribuamos a que non haxa alteracións de orde provocadas por cidadáns que veñen aquí, verdad? Entón, eso supoño que non vai ser aplicable aos dereitos que teñen os deputados. Se nos poñemos no plan represor
convertimos un exercicio de humor nun día como hoxe, aínda que non esteña na cuestión, nun motivo de expulsión do pleno, eu vereime obrigado a abandonar o pleno tamén. Porque me parece un abuso, señor Santalices, con toda cordialidade, e que non vai na liña, do que se me está transmitindo a min, para chegar a acordos. Non, creo que hubo suficientes motivos e suficientes advertencias. Eu pudo comprobar toda a Cámara. Polo tanto, proseguimos co debate. Grupo parlamentario, señor Jorquera. Eu quero intervir para facer miñas as palabras que acaba de expresar o portavoz da Alternativa Galega de Esquerda. Creo que vostede se está extralimitando. No, creo que non. Hai que respeitar o sentido do humor, hai que respeitar a ironía. E ademais vostede fixo tres chamadas a orde prácticamente sin ninguna interrupción entre elas. E creo que isto é unha aplicación excesivamente rigurosa e autoritaria do regulamento. Tres chamadas a orde. Tres chamadas a orde o suficientemente espaciadas. Seguimos co debate. Grupo Parlamentario Popular de Galicia, señor Castiñeira. Sí. Sí, señor Losada. Vamos a ver, é un feito objetivo que nun plazo de 2 minutos vostede fixo tres chamadas a orde. Sí. Xudgando unha intervención dun deputado o que, por certo, se lle chamou, e o escoitei eu dende aquí, literalmente, payaso. Por parte dos deputados, por parte de algún diputado ou deputada do Grupo Popular. O escoiteu é aquí, polo tanto, intuyo que ele o escoitaría aí no meu. Eu non oigo eso. Eu non oigo, é unha lástima que non oira e que non sexa tan riguroso na orden dos deputados do Grupo Parlamentario Popular. Porque aquí non hai payasos, nin aquí, nin ali arriba, señor presidente, como seguro que vostede ben sabe. Cumplín estrictamente o que dice o regulamento. Eu creo que foi un claro e toda clara pudo comprobar. Sí, sí. Reservámonos. Grupo Parlamentario Popular, señor Castiñeira.